O futuro de Alcoa, de novo, no aire. Si chegara, que esperemos que non chegue, o cerre de Avilés e da Coruña, evidentemente, a seguinte empresa máis dependente neste país de electricidade somos nosotros. A causa o elevado coste da enerxía. De momento, a fábrica de San Cibrao queda fora do despido colectivo presentado pola multinacional, que afecta a 800 persoas, pero os traballadores non saben atacando, sobre todo se non se modifica o actual sistema para o pago de interrumpibilidade. Estáse dando a entender como se creara unha competencia entre as compañías eléctricas, que son as que terían que competir entre sí para dar un precio razoable. Non, é que onde se está creando a competencia entre os consumidores. Porque eles o que están facendo é subastar un precio para un servicio que nos dan a nosotros para mellorar o precio da electricidade, que consiste en que cando a red necesita electricidade, a nosotros nos cortan a electricidade. Claro, son moitos megavatios. Un sistema inxusto, din, para empresas como Alcoa, que consume 440 megavatios hora. Pero claro, é que hai empresas como a nosotros, no que o coste da produción, a influencia da electricidade na produción é dun 40%, e hai empresas na que a influencia é dun 5%, dun 6%, dun 10%, claro, non é o mismo. Da factoría cervense dependen 2.000 familias entre postos directos e indirectos. A preocupación respírase en todo o pobo. Pues indudablemente con mucha preocupación. La verdad es que esperamos que el tema se encauce razonablemente. Non teríamos prácticamente onde traballar se non sería na fábrica. E sempre hai algo de preocupación. Ainda que nos dicen que non, a duda sempre existe. Sen industria, o impacto económico sería devastador na Mariña en toda a provincia, que aporta o 30% do Producto Interior Bruto. Yo creo que nos afectaría a todo el mundo, aparte del comercio, todo general, hospital, puertos, todo. Yo creo que esto sería, para nosotros un desastre total. Si es que no solo la gente que trabaja allí, son todo. O sea, el pueblo creció gracias a eso. Desde Ortigueira a Ribadeo, isto queda na máis grande pobreza que non se recorda nunca na historia aquí da Mariña. Os traballadores contan co apoio da Deputación para facer chegar as súas reclamacións. Piden ao Goberno fixar un prezo enerxético competitivo para garantir no tempo a estabilidade da planta. A solución sería que o Goberno tomara como exemplo os esforzos que están facendo noutros países de Europa para ter un servicio de enerxía competitivo para as súas industrias, porque senón as industrias vanse fora. Loitar todos na mesma dirección. Alcoa é imprescindible na Mariña, pero imprescindible na provincia. Ese 35% do PIB que supón para a provincia é un dato que, reflicte a gravedade da situación se deixamos que esta factoría non siga medrando, non se manteña no tempo. O futuro da multinacional comezarase a debuxar na vindeira poxa enerxética que o Ministerio celebrará este mes de decembro, da que aínda non se sabe hora e data.